O Goberno bipartito da Deputación ten cumprido o programa que se estableceu para o mandato. Así o aseguraba esta mañá o vicepresidente nunha comparecencia ante os medios na que facía un balance positivo da xestión, que se baseou, segundo el, na equidade. O que queda por facer, digamos, que basicamente executar ou rematar o que xa está decidido en marcha, en todos os campos. Toda a planificación que se fixo, incluso que as dificultades que houve nos departamentos, pois está en marcha, está todo funcionando. Mosquera asegurou que se os gobernos das deputacións se decidiran por votación directa non terían problemas para repetir mandato e aproveitou para explicar que considera un fraude democrático que a cidadanía non poida elixir directamente os dirixentes provinciais. Creo que é un fraude democrático que a xente non sepa quen vota para deputacións. Antes nomeabas o dedo, non? O gobernador civil nomeaba as deputacións e ora nomean os partidos en segunda instancia, que eu creo que é un fraude directamente. He dito moitas veces e repito, creo que é a única instancia na que, manexando cartos públicos e tendo unhas competencias, non se elixe directamente a quen vai a xestionar. Sobre as sombras do mandato, considera que a única lagoa foi a imposibilidade de chegar a acordos ca administración autonómica. Coa Xunta foi imposible chegar a ningún acordo de impulso. Unha serie de acordos así, digamos, de rutina, foron funcionando, porque non houve, por parte da Deputación, ninguna intención de montar ninguna guerra institucional, pero que de impulso prácticamente non houve nada. E sobre a propia institución asegurou que os 4 anos de mandato lle serviron para reforzar a súa idea de que as deputacións non teñen sentido, xa que multiplicar o número de institucións só serve para que algunha delas resulte inoperativa. Non ten ningún sentido, de feito, bueno, xa se ve o método de elección e se ven outras cousas, non? Porque para mandarle cartos aos concellos, pois sería cuestión de facer un reparto e mandarlos, non? Pois desde a Xunta, o que sea. Que pode haber algún tipo de política, claro que pode haberlo, pero por eso tamén xustificaríamos multiplicar as administracións hasta o infinito. Si estamos sobrados de administración, o sea, non hai ningún... Os escalóns de administración son algo que o tempo vai demostrando e ten demostrado os que son necesarios. Por último, fixo unha valoración da oposición que considera ten un escaso nivel político, xa que, segundo afirmou, non len nin os papéis.